Que tal, saudos? As obras da estrada PO 308 en Poio estarán rematadas dentro dun ano, en outubro do 2019. De contado, estamos en Poio. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. A conselleira de Infraestructuras confirmou esta mañá que tanto a senda peonil de Covelo a Raxó como a de Covelo a Granxa estarán finalizadas en outubro do 2019. A actuación vai implicar cortes de tráfico. Con estes traballos e outras actuacións na PO 308, a Xunta vai facer un investimento na seguridade viaria desta zona de 5 millóns de euros. Dende a Xunta de Galicia quixeron poñer sobre a mesa a súa aposta pola seguridade viaria. Para isto, nesta xornada, a conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, estivo nun tramo da PO 308 onde se está a executar unha actuación que se está desenvolvendo dende o goberno galego e que une Covelo e Raxó. Unha actuación que iniciamos despois, antes de que finalizara o verán, como tillamos dito, unha actuación de máis de 2 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia, un itinerario de 3,7 kilómetros en total, para favorecer, como decía, esos desplazamentos a pé de xeito cómodo e seguro e con actuacións complementarias tamén ao que é o propio itinerario peonil en 3,7 kilómetros, actuacións complementarias como zonas de aparcamento, tamén o drenaxe da estrada e tamén a iluminación, polo tanto unha obra completa que ten un prazo de execución de 12 meses. Uns traballos que terán un prazo de execución de 12 meses, o que significa que estarán rematados en outubro do 2019, o igual que o tramo de seguridade viaria que une Covelo con a Granxa. É unha actuación ao longo de 4 kilómetros no que actuaremos nas interseccións, executando pois semiglorietas e dúas glorietas, realizando carrís centrais de espera e tamén carrís de aceleración e desaceleración e algúns treitos de sendas. Polo tanto, unha actuación importantísima para reforzar a seguridade viaria. Saben que temos realizados xa os pagos dos depósitos previos. A conselleira incidiu en que ambas obras estarán finalizadas en outubro do vindeiro ano. Eu creo que un exemplo, a estrada PO 308, unha referencia na mellora da seguridade viaria que está realizando a Xunta de Galicia, estradas máis humanas, máis seguras, dende logo, como ven, unha planificación que non só acaba aquí, senón que tamén temos outras dúas sendas en proxecto para tamén iniciar a contratación na estrada PO 308, polo tanto, eu creo que unha referencia, porque vamos a deixar a PO 308 totalmente cosida e reforzada con sendas e con melloras de seguridade viaria. Uns traballos máis que necesarios e que valoran positivamente dende o goberno local de Poio. Nos valoramos como, non pode ser de outra maneira, de forma moi positiva, en tanto que isto é unha necesidade histórica desta carretera, unha carretera con moito tráfico, unha carretera que soporta alrededor de 20.000 vehículos diarios, con moita construcción urbana e que, polo tanto, é unha carretera que en este momento xa demandaba unha actuación deste estilo, non? Por lo tanto, nós desde o Concello non podemos máis que dar as gracias neste caso e alegrarnos de que esta obra sea unha realidade xa, porque xa é unha realidade, e a maiores todo o que ten que ver cos interseccións dos cruces, dos accesos aos núcleos de población, como é Covelo, como é Raxó. Eu creo que vai a mellorar moito o que é a vida dos ciudadanos que viven ao longo desta estrada. Unhas obras que se realizarán ao longo destes 12 meses e que traerán consigo o corte de tráfico que se realizará, segundo dixeron nestas xornadas técnicos, en horario nocturno, será de forma esporádica e con tráfico alternativo. Con todo, a conselleira quixo destacar que estas actuacións, engadidas a outras xa realizadas, suman un total de 5 millóns de euros de investimento dende a Xunta de Galicia na seguridade da PO 308. En Pontevedra comeza a preocupación pola escaseza de auga ante a seca que estamos a vivir. Vale, que os niveis do río Lérez son mellores que os do ano pasado, hai momentos puntuais nos que pode haber problemas de abastecemento. Segundo o voceiro municipal Raimundo González, habería que botar man entón do encoro do Portillón, que está no 84% da súa capacidade e que tería auga aínda para un mes e medio. Ante a previsión de que non vai chover nos vindeiros días, González asegura que estarán vixiantes para ver como evoluciona a situación e se hai que adoptar medidas. Por esta razón, dende o Concello realizaron nesta xornada unha petición para que os veciños de Pontevedra fagan un consumo responsable da auga.
Os traballadores do sector de elaborados e produtos do mar ameazan con ir a folga a finais deste mes se non se acada un acordo nas negociacións do convenio colectivo. Os sindicatos aseguran que a proposta da patronal é inaceptable, piden melloras salariais e tamén laborais. Estas demandas serán levadas este xoves á feira con Xemar. Os sindicatos CIGA, UGT e Comisións teñeno claro, ou a patronal chega a un acordo con eles en relación ao sector de elaborados e produtos do mar ou senón irán a folga para finais deste mes de outubro. Trátase dun sector, tal e como anunciaron esta mañá, onde dos 7.200 traballadores de toda Galicia, o 65% están na provincia de Pontevedra. Un sector onde traballan principalmente mulleres e que se atopa, segundo dixeron nesta xornada, moi precarizado. Para exixir que a patronal dé un xiro nesas políticas explotadoras, esclavistas, como tamén dixo o compañero Aboi, e dende logo ese día 4 vamos a empezar xa unha folla de ruta reivindicando os seus dereitos. Con esa concentración ás 10 da mañá ao día 4 e con toda unha serie de propostas de movilizacións, etc., e asambleas, onde levamos esta discusión ao conxunto dos traballadores e rematando, si así a patronal nos aboca a elo, nunha convocatoria de folga para finales deste mes. Un sector que conta cunhas condicións moi duras e que, segundo anunciaron nesta mañá, está moi mal pagado. Porque é un convenio que non chega nin de lexos ao que acabamos de firmar, o ANC, nin de lexos, ningún traballador deste sector chega a cobrar os 1.000 euros. Co cual as reivindicaciones están dentro de toda a lóxica. Este xoves, 4 de outubro, de 10 da mañá a 12 do mediodía, as reivindicacións serán levadas ás portas da empresa Conxemar. Dende o colectivo fan un chamamento para que os traballadores se unan a esta movilización. Para mí, como trabajadora dese sector e que llevo unos años en él, he visto perder condiciones. No estoy dispuesta a ello. Llamamos a las trabajadoras y trabajadores a que nos apoyen en estas movilizaciones. Es la única manera que tenemos, no hay otra. Os sindicatos aseguran que a proposta da patronal é inaceptable, por esta razón pide melloras salariais e laborais. Mañá martes, pensionistas convocados polos sindicatos Comisións Obreiras e UGT concentraránse diante da subdelegación do Goberno na cidade de Pontevedra para pedir unha vez máis unhas pagas dignas. Reclaman, entre outras medidas, que se recupere o índice de revalorización das pensións. Tamén exixen unha renda mínima estatal e reivindican a derrogación das reformas. Dende o colectivo de pensionistas de UGT e Comisións Obreiras fan un chamamento a toda a cidadanía co fin de que mañá, martes 2 de outubro, asistan á concentración que terá lugar ás 12 da mañá diante da subdelegación de Pontevedra. Por eso pedimos a todos os partidos políticos que se preocupen de mellorar o sistema de pensións públicas que garanticen a viabilidade financiera e, además, que tamén recordarles que fai falta unha política económica que promova un crecimiento inclusivo, con máis empleo para estable e salarios que participen en la prosperidade das empresas. Dende estes colectivos teñen claro que algo se fixo coa chegada dos socialistas ao goberno central, pero tamén sabe que se pode facer moito máis. O motivo de que sigamos facendo as concentracións é que hai cousas que ainda queremos que se plasmen, que se leven adiante. Queremos lograr que no futuro as pensións sigan sendo unhas pensións públicas, donde os futuros de 40, 50, 60 anos actuales poidan ter opción, ao final da súa vida laboral, a poder recibir unha pensión que lle permita vivir dignamente. Dende ambas centrais sindicais consideran unha vergoña a suba do 0,25. Que se fagan recortes aos pensionistas durante 7 anos e que nos den de cada 100 euros 25 céntimos, que é unha vergoña, é unha vergoña, cada que eu penso poñome loca. Pois é que digan que non hai cuartos. Sin embargo, todos os anos, un ano 11.000 millóns, outro ano 12.000 millóns, outro ano 10.000 millóns, este ano xa levan 13.000 millóns, todo eso para a Iglesia Católica. Pois esos cuartos, cando hai crisis e hai que recortar por aí, porque con 13.000 millóns que leva xa este ano a Iglesia, en cuartos dos presupostos xerais do Estado español, con eso pagamos o incremento do IPC ás pensións,
Axudamos a sanidade pública e a enseñanza pública. Eses recortes, eses vannos moi ben para eses tres conceptos. Piden, entre outras medidas, que se recupere o índice de revalorización das pensións, exixen unha renda mínima estatal, reivindican a derrogación das reformas e freo dos recortes, que se potencien os servizos de saúde pública e garantir unha prestación efectiva das persoas dependentes que non se atopan protexidas. Reclaman ao goberno de Pedro Sánchez un cambio de políticas económicas e sociais que permita mellorar os salarios para que as pensións sexan dignas. E máis cousas, o presidente do PP local de Pontevedra, Rafa Domínguez, pasará a formar parte do comité de dirección do partido a nivel provincial e estrearase mañá nunha xuntanza en Cambados. Habitualmente, os encontros dos comités de dirección realízanse na cidade de Pontevedra, pero a partir de agora trasladaránse ás diferentes comarcas da provincia. O comité de dirección é o órgano máis próximo ao presidente provincial, Alfonso Rueda. Baixo a súa dirección xestiona e coordina as tarefas ordinarias do partido. Entre as súas funcións inclúense impulsar as actividades políticas na provincia, desenvolver as labores de xestión e coordinación das áreas, departamentos e organizacións locais ou velar tamén polo adecuado desenvolvemento das actividades. 19 voluntarios da Fundación Xoan 23 e do colectivo ecoloxista Vai polo Río sumáronse onte a unha nova edición do proxecto de limpeza simultánea de ríos do programa Proxecto Ríos. O equipo conseguiu retirar 110 kilos de lixo do Gafos, dos que 15 foron de vidro. En toda Galicia a cita logrou a participación de 548 persoas que retiraron máis de 8 toneladas de refugallos. Veciños de Praceres arrincaron as súas movilizacións contra o proxecto de ampliación da EDAR cunha tarefa informativa. O colectivo repartiu documentación sobre o proxecto que rexeitan entre os seus veciños, aproveitando a saída da misa. Ao finalizar realizaron unha ocupación simbólica do campo de fútbol de Praceres. Agora comezarán unha rolda de contactos con políticos, asociacións ecoloxistas e veciñais ou confrarías. Militares das Forzas Armadas Españolas e dos exércitos de Brasil e Serbia preparan no Centro Nacional de Adestramento e Tiro de San Gregorio de Zaragoza a misión que liderará a Brigada Galicia 7 Brilat no Líbano. Os preparativos prolongaránse ata o 7 de outubro antes de poñerse en marcha o país do Oriente Próximo. Chegamos así ao remate deste tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Segue a actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Adeus.